de Area Erina. Está por aquí, ¿no? Area, ¿estás por aquí? Area. Domo, estupendo. Parabéns. Y gracias por permitirnos comenzar esta presentación do Ateneo Atlántico de Vigo con a túa obra. Bueno, a min esta historia hoxe, tócame a parte doméstica. Pero está claro, que estamos aquí de 12 persoas, pero que pasado mañá queremos que se xades todos vos os que estades aquí, porque isto vai ser algo, pois, contamos con que sexa moi aberto, para que todo o mundo participe, todos os vigueses e viguesas que queiramos neste foro que pretendemos crear a partir de hoxe. Empezamos por ter un blog bastante sinxelo, onde imos metendo a información que vai surdindo a rede do Ateneo. Nese blog, ben fácil, se se busca Ateneo Atlántico, na parte dereita hai 3 puntos cos apartados importantes. Aí hai un enlace para quen queira facerse socio ou socio a través da rede, pode facer. Boa tarde a todos. A mí tocoume ser a cabeza representativa deste movimento, entonces xa estou un pouco abrallado coa cantidad de veces que tuve que falar nos medios, e a verdad é que en ningún momento pensamos que íbamos a ter este seguimento que estamos a ter, e entonces vos agradezco a todos porque así nos animades coa vosa presentación. Vos a decir aquí 4 cousas. Decir que hoxe é un día de festa porque nace o Ateneo Atlántico. Levamos meses dándolle voltas, juntándonos en bares, restaurantes, discutindo, buscando ese lugar de encontro tanto físico como ideolóxico, non? E entón, aí atrás fun polo Monte da Groba, aí en Bayona, e nos falaron ali da Pedra dos Acordos, onde se xuntaban os gandeiros e campesiños de hai anos para solucionar os problemas que había no monte. E nós tamén queremos facer que este Ateneo sea unha pedra dos acordos de toda a xente diversa que estamos nesta cidade. Antes de que sigamos, eu quería comentar a xente que con entusiasmo pois empezou a funcionar nesta asociación. Entón, non sei se quere levantarse cando o diga, pero como isto temos moito que falar, igual non dá tempo. Entón temos con nós na primeira xente que contamos a Ana Fresco, fotógrafa e ensinante, a Carlos Bernarde, a Dori, a Elvira González, a Emilio Zunzunegui, a Manolo Forcadela, a Lucio Martínez Pereda, a Xosé Luis Mateo, Nacho Pérez, Marta Souto, Rafa Ojea, como ben vistes, a María Xosé Porteiro. Todos estes somos, por así decirlo, o núcleo inicial que intentamos poñer en marcha isto. Hoxe, para reforzar a nosa, digamos, presencia, temos a Antón Bouza, a Iria Sobrino, non sei se chegaría a Morris de Barcelona, que está a piques de chegar, a Xina Vega e a Victoria Besada do Instituto Oceanográfico. O sea que estamos moi ben apoiados, aparte de por eles, pola vosa presencia. E tamén xa vimos antes un vídeo de Area, e logo vamos a ver outro que un pouco nos dá visibilidade a esas cousas que se están facendo na cidade, que a veces é difícil entrar nelas, non? Pero temos con nos a unha videoartista con unha proyección impresionante. E logo, cando rematemos este acto, para seguir falando, escoitando un pouco as críticas e as opinións de todos, vamos a ir a cafetería do Marco, e ali pois temos tamén un grupo de rapaces de jazz. O sea que temos unha xornada ben completa. Os que estedes de pé, se queredes, venimos a sentar por acá porque eso te vai durar. Bueno, entón, tamén señalar desde aquí as grazas a familia do Marco, a Iñaki, a Marta Viana e a todos que fan posible que este Museo Marco levara a trayectoria que tuvo hasta agora e que agora sabemos que está un pouco en discusión, e queremos desde aquí desexarle longa vida ao Marco, que ben a merece. Gracias a todos. Quería falar de que estamos vivindo tempos convulsos, non se escoita? Estamos vivindo... Gracias, Alberto. Estamos vivindo tempos convulsos. E como dixo Antal Mallá, precisamente agora é imprescindible a educación dunha nova sensibilidade. Realmente
Deixamos de ser modernos para chegar á posmodernidade e perder liberdade, diversidade, igualdade? Creo que realmente non nos compensou. Cal é o papel das persoas que creemos na cultura? É un instrumento de transformación social? Nesto estamos no Ateneo. Incerto é o devenir da cultura desta cidade, nun momento en que pechan as galerías de arte, nun momento moi incerto para o Marco, nun momento en que os festivais de música, como ben dixo o presidente, van marchando da cidade. É o momento de arrimar o ombro. Por eso, neste momento, moitísimas grazas a toda a cidadanía que sigue facendo cousas. A escola de fotografía e cine, que estivo, bueno, que aí está, tentando traballar. Moitas gracias aos libreiros, ás libreiras, moitísimas gracias ao Cineclub Lumière, moitísimas gracias á labor pedagóxica do Marco, os amigos do Marco, os espectadores, os lectores. Agora é o momento da cidadanía, agora é o noso momento. Moitísimas gracias por vir. Morris, China, conto con vos. Hai pouco fixemos tamén un dúo artístico, Morris, para o mesmo, para defender. Estamos non se podría, sobre todo no meu caso, podría estar tendo un ponto nivel do público asistente, non? Realmente podría estar calquera de vos aquí. Realmente non vos vamos contar nada especial, nada que no que nos vestedes estados vos cunha firme convicción. Eu só quería, unha palabra breve, simplemente, hai unha cousa que a mí namoraba moito, cando marchei de Vigo para Barcelona para estudar, unha cousa que me molou especialmente, tratarme os de Barcelona, cando cheguei a Autónoma de Barcelona, como unha provincia. É unha cousa que non podía asumir, como podía ser provinciana se era de Vigo, porque o meu Vigo é o Vigo da movida, o Vigo do movimento atlántico. Nos éramos super cosmopolitas nos 80. E antes tamén, por exemplo, Ciseires, Gonzalo Torrente Ballester, unha das cousas que di sempre nas súas intervencións nos medios de comunicación, sempre cando lle comentan a súa orixe de galega e tal, sempre incide como unha visión provinciana, non? Unha visión, nas arcaicas brumas célticas, sempre esa idea de biocentro, estamos atrasados, que somos provincia no sentido máis negativo, máis letal do termo. Sin embargo, Gonzalo Torrente Ballester estaba continuamente dicindo, perdón, nos somos máis cosmopolitas. Nos non dialogamos con Madrid, nos dialogamos con Vancouver, con Nova York, con Londres, non. Realmente, nos, en concreto, a parte litoral, e en concreto Vigo, foi sempre moi cosmopolita. Somos unha cidade moderna, sempre fomos. O inicio está ligado a iso. Nos non somos provincia. E agora mesmo somos menos provincia que nunca. Cando eu marchei, cando volví no ano 2000, atopei esta cidade moi potente. Realmente, esta cidade está subindo. Ten unha potencia e dá unha imaxe de modernidade que nos fai non sentirnos provincianos cando marchamos a Berlín, cando marchamos a Londres. Nos estamos participando da mesma linguaxe. Por lo tanto, hai que ter dirixentes que o neoliberalismo que está esmagando a cultura, que nos está deixando nun ángulo cego, que cada vez é pior, non? Que realmente estamos entrando, que está negando unha realidade que é explosiva. Eu son docente na Universidade de Vigo, teño trato continuo coa xente moza desta cidade. E xurvos que hai milleiros de actividades, hai unha creatividade desbordante, hai moitísimas asociacións, moitísimas iniciativas que están nun ángulo cego. Isto, o Ateneo Atlántico ten todo o sentido do mundo para ser un lugar de visibilidade, para sermos proactivos, para ensinar o que realmente existe. Estamos orfos do discurso e das institucións. Tamén, como dixo Anxo Cavado, estamos orfos agora mesmo das empresas privadas de cultura que existen hoxe en Galicia.
tampouco, as empresas privadas que máis ou menos sobreviven, tampouco se están facendo eco da realidade. Quer decir, hai un apagón informativo dunha realidade que é moi viva. Isto ten que cambiarlo todo. Vimos aquí para cambiarlo todo. E eu son membra da... Xa me fixe membro, Bueno, xa, acabo porque temos pouco tempo. Paso ya aquí o mestre Moris. Bueno, eu en realidade pouco vos podo decir. Me sinto como vos, eu son un simple espectador, recibín a chamada de Anxo, de Magis, de Chis, María Xosé Porteiro, de Carlos, de todos os que están por aquí, e evidentemente, pois, esta é unha cidade, eu traballo no mundo, bueno, do entretenimento, cultura, como se lle poda chamar, e realmente nunca, un día estes falando de que o mellor se fai unha coproducción con Portugal, aquí en Vigo, decía, pois sería a primeira vez na miña vida que eu gravaría algo en Vigo, non? Eso non quere dicir que eu tivese que estar en todas as cousas, pero realmente é unha cidade que ten muitísimas posibilidades, é unha cidade onde temos realmente festivais que se van abaixo e imaxes de festivais. Eu outro día estaba nun festival en Bueu e cando comparo co apoio que temos aquí no Primavera de Cine que fan xente con muitísimo entusiasmo, se me cae a cara de vergonza, o sea, non hai máis palabras, é un pouco eso, non? E eu creo que, bueno, pois estou aquí para apoiar, me anotarei, terei que pagar, efectivamente, e a ver si entre todos levantamos un espacio de discusión en común, de creatividade, onde as bellas forzas que xa pasamos aqueles momentos somos capaces de aglutinar a xente máis desconfiada e a xente máis nova, que é moi creativa e que se una a este auténtico movimento cidadán. Darlle a benvida ao Ateneo, moitas gracias a vos por organizar isto, porque eu son un máis dos centros que estamos hoxe aquí. Gracias. Pasan xa ao bloque económico e eu xa me retiro. Sí, bueno, económico, social. Antes de comenzar, alegrome que as persoas que hasta agora non tiveron contacto directo con nosco se acolleron a outra, no sentido de que evidentemente estamos en pro de todo o que existe en Vigo, que é moitísimo, e queremos cubrir un pouco que poda axudar ao que hai, pero non vai contra ninguén, sino ven a sumar absolutamente, intentar integrar. Ben, a nos, a Antón Maxamín, correspóndenos transmitir algún porqué entramos tamén no terreno económico-social. Non foron poucas as persoas que me preguntaban que íbamos a actuar, que campos. E cando falábamos de que nos íbamos a meter en vericuetos sociais, políticos, económicos, alguna xente non daba entendido como un suposto Ateneo Cultural podía abarcar uns campos máis alá da cultura, entre comillas, despreciando o ámbito tan amplio do concepto de cultura. Bueno, vou intentar o meu porqué. Perdonadme que poda usar alguna experiencia vital. E foi que hai uns anos, como fillo pequeno, cando tiña 5 ou 6 anos, alá polas terras do Rosal, nun curruncho do río Tamuse, estábamos observando aqueles movimentos supostamente aleatorios dos zapateros que veraban por a agua, e eu ocurríseme preguntar cal é a función destos insectos. Ainda non o sei, pero o fillo me respondeu inmediatamente: papá, é a tua función? Cal é? Quedeme así sorprendido e, de verdad, de repente, espontaneamente, non había xente, porque
que ya se perdín o sentido do ridículo, dicen ser feliz, a búsqueda da felicidade. Hoxe en día sigo pensando o mismo, seguramente me faltan estudios, pero non vin outra explicación. Pero sí reflexionei sobre o concepto de felicidade e recurrín ao dito popular, saúde, dinheiro e amor. Sí, estar sano, ter unha solvencia mínima económica e ten os afectos cobertos, a implantación social. Ben, con eso ser feliz? Bueno, pero si ti tes boa saúde, ou media saúde, e ves no teu entorno xente soa, xente con dependencias, xente con problemas de verdade de saúde e non son atendidos, a felicidade xa non é tan así. E ten que ver co sistema económico-social que temos montado. Podes ser feliz vendo o teu entorno xente que non chega a fin de mes, que non pode dar a comer a súa familia dignamente. É un problema cultural, un problema social, un problema... Sí. Podes ser feliz nos afectos cando ves xente que non os ten por discriminación de xénero, de opción sexual, de procedencia, de cor de pel, etc. Tampouco. Hai que mudar isto. Pero incluso hai outras cuestións que tamén creo que calquera persoa inteligente necesita ter para ser feliz, que é unha, como digo, unha persona moi querida por mí, a búsqueda da beleza que ti si queres a luz do mundo. Para eso tamén está a cultura, as manifestacións artísticas, un montón de aspectos tamén. Pero outra que é a curiosidade por entender onde estás. Estamos nunha época onde hai unha pobreza galopante, hai sectores da poboación moi empobrecidos, que é unha poboación que normalmente está ocultada porque as propias persoas que non cubren as súas necesidades básicas non son quen de presentarse na sociedade como pobres e intentan ocultar esa pobreza. E moitas veces tamén non solamente unha poboación ocultada por eles mesmos, sino ocultada mesmo por as propias institucións que non queren mirar a ese lado da ciudadanía. Hai distintos estudios sobre a cidade de Vigo onde aproximadamente hai alrededor dunhas 50.000 personas que non cubren necesidades básicas. A mí me encantaría, na medida en que eu podo decirlo hoxe aquí ante tanta xente tan importante, para que este neno crezca con ese sentimento de tolerancia, de solidariedade, de levantarse das sillas e loitar por unha sociedade máis xusta, pois que se tuvera en conta a estos sectores desta poboación oculta e ocultada en relación con persoas que non cubren as súas necesidades básicas, que non solamente son persoas que hai centos de persoas que teñen ingresos cero, hai persoas que viven de algunha axuda institucional que non lles dá para poder vivir. O número de desahucios que hai en esta cidade son altísimos, hai unha problemática gravísima de pobreza, sobre todo, e había que mirar cara ás mulleres con fillos que non son quen de ter tempo para a cultura. Entón, se este Ateneo fóramos capaces de mirar para esa poboación e intentar que de alguna maneira se traballe tamén por e para esta poboación da cual moitas veces os propios sectores da cultura arrancan de aí imágenes, intervencións públicas, porque no entorno da pobreza tamén hai unha estética, hai unha belleza, hai unhas emocións, hai unhas pasións que se poden reflexar sempre cando señamos capaces de mirar cara aí.
natural e territorio. É dicir, até agora seguimos enfocando ese mundo da arte, da literatura, dos contedores culturais. Agora tamén, e dentro do Ateneo, temos preocupación polo medio natural e polo territorio. Queremos, polo tanto, que pretendemos dende o Ateneo? Pois queremos traer o debate sobre a planificación do territorio e sobre o respeto polo medio. Coñecer a nosa contorna, porque coñecéndoa e coñecendo máis próximo seremos quen de valoralo, de respetalo e, sobre todo, de urxir esa necesidade de traballar para a súa defensa. Por exemplo, os montes, eses montes do periurbano de Vigo, que son os chamados a ser o pulmón verde da nosa cidade, da súa área, pero que constantemente estamos sometendos a diversos perigos, incendios, desforestación, especies foráneas, abandono. Daquela falaremos, traeremos o debate sobre se é necesario que tipo de política forestal e de xestión dos recursos, é dicir, que abrangaremos tamén esa cultura tamén da defensa do medio natural. Cuestionarnos sobre o turismo e o medio natural, sobre o impacto daquel sobre este, porque son moitas as veces nas que o propio medio é o principal recurso turístico. E aquí o Carón témolo, e tivémolo ademais estes días pasados. Que tipo de turismo queremos para as Illas Cíes? Para que tipo de turismo e até onde está preparada a nosa cidade? Que hay muchos colectivos en la ciudad que no tienen acceso a la ciencia. Entonces hemos hecho una serie de talleres itinerantes donde nos hemos acercado a colectivos con discapacidad, hemos ido a la ONCE, hemos ido a asociaciones de discapacidad intelectual, a gente, pues, a la Asociación Alborada, gente que consideramos que tiene el mismo derecho y nuestra obligación es enseñarle a ellos también lo que hacemos, ¿no? Y pensamos que este tipo de actividades como las que quiere hacer el Ateneo son imprescindibles. De hecho, en el mes de noviembre, por si alguien está interesado, vamos a hacer una serie de cafés científicos para hablar de ciencia en un entorno diferente, no en un congreso, no en un taller, sino en un café aquí en la ciudad de Vigo, todos los miércoles a las 7:30 de la tarde. Si queréis luego os doy información, lo publicitaremos a través de nuestras redes sociales, donde queremos hablar de contaminación, queremos hablar de mareas tóxicas, mareas vermellas. La gente se equivoca, no es lo mismo. Queremos explicaros, para que sepáis, estamos en una ciudad unida al mar, donde tenemos de los mejores centros de investigación del mundo, no solo el nuestro, está la universidad, está Investigaciones Marinas, tenemos una carrera de Ciencias del Mar donde sale muchísima gente muy bien preparada, que de hecho cuando terminan de estudiar tenemos la desgracia que vengan de otros sitios a llevárselos porque aquí no les podemos dar futuro. Intentamos desde los organismos como en el mío, intentar captar a esa gente, pero la verdad las ofertas de empleo ya sabéis que son pequeñas y tenemos muchísima gente muy buena por todo el mundo que se ha formado aquí en Vigo, en todas las capacidades que tenemos aquí. Entonces, yo creo que es una iniciativa estupenda. Muchas gracias por tener estas ideas donde podamos discutir, además de sociedad, de economía, de pobreza, de cultura, de arte, también de ciencia. Creo que todo esto forma lo que somos, nos formamos como sociedad formándonos en todo este tipo de aspectos. Y yo os animo a que continuéis en este campo. Gracias. Consciente de que unha grande parte do patrimonio que eu cataloguei nos anos 90 desapareceu nos últimos 20 anos. En ano 91 ata hoxe tivemos un proceso urbanístico, o chamado boom do ladrillo, que actuou e desfixo moitas cousas nesta cidade e no noso contorno. Todos pensamos en edificios cando falamos de patrimonio, pero non solamente son edificios o noso patrimonio. O noso patrimonio é a nosa memoria, son as nosas maneiras de entender a vida, a realidade que nos rodea.
Eu quería acabar para dar paso a Iria, con que somos unha sociedade, os vigueses, moi curiosa, porque somos unha sociedade nostálxica no mal sentido, porque sentímonos todos moi orgullosos do Vigo que foi. Hai un libro por aí do meu compañeiro Jaime Garrido, que non me salió ahora o nome, que se chama Vigo, a cidade que se perdeu. É un bestseller ese libro, e todo o mundo mira ese libro con nostalgia. Que bonito foi Vigo, pero que Vigo sigue sendo bonito. Temos que descubrir o que hai, porque ese libro foi escrito hai 30, 40 anos. Temos que pasar desa idea de Vigo, a cidade que se perdeu, a unha idea de Vigo, cidade que nos identifica, que nos sentimos identificados con ela. Trataremos ahora con Iria, especialista en patrimonio industrial, e un dos temas que queremos resaltar nesta área, a defensa do patrimonio industrial, e ela nos vai a contar por qué. Hola a todos. Ante todo, quería dar as gracias pola invitación, porque estou como moi honrada de participar nesta festa da implicación ciudadana. Eu tamén me sinto moi implicada na cidade e así mesmo co Ateneo, esperando dar todo posible para mover isto, para mover a historia cultural e a historia de implicación ciudadana. Aí José Luis me pediu falar de patrimonio industrial, que é un tema do que vimos falando nestes últimos anos. O tema do patrimonio industrial sempre enfocamos dunha determinada maneira que implica de unha maneira moi activa a toda a sociedade. Vigo está armado de patrimonio industrial histórico, incluso patrimonio industrial en activo. Digamos que as nosas industrias, as da cidade, son como o esqueleto. Nestes últimos anos, e como estaba dicindo José Luis, nestes últimos anos, e xa non venda ahora, se veñen, lóxicamente, as pezas industriales que quedaron no centro da cidade, que foron absorbidas pola cidade, van deixando de ser industriales e van dando paso a outros usos. Eses outros usos, urbanísticamente, dunha forma bastante natural e bastante directa, van sendo transformados en tecido residencial. Isto é o enfoque do patrimonio industrial que a nós, como parte activa do debate cidadán, nos gustaría parar. Máis tecido residencial sobre un espacio que queda fora de uso, pero que así non ten de todas. Apostemos por ver eses espacios e por ver de falar de outras posibilidades deses espacios ata o punto que quen está a cargo de redactar eses plans sexa quen de tal vez unha parte deles que non acaben sendo máis tecido residencial e que tal vez rescatemos parte ou non perdamos parte do decir que o Vigo é o que é e que non me gusta falar do Vigo que se perdeu, a mí me gusta falar do Vigo que pode ser e cada unha desas pezas é unha oportunidade e unha cousa que pode continuar a ser. Entón, con moitas ganas de promover cousas que poden facilitar o debate interdisciplinar para que hagamos que isto sexa posible. Nada máis. Temos 5 minutos de coloquio, que me decides? Que facemos? 10 minutos.